Facer 100 km en menos de 24 horas. Este é un dos principais obxectivos dos 100 do Barbanza. A proba organizada polo Club Deportivo International Trekkers Barbanza SAR terá lugar os días 21 e 22 de xuño. A cita, que chega este ano a súa 10ª edición, terá como punto de saída e de chegada a Pobra do Caramiñal, aínda que o percorrido levará os participantes a ter que atravesar por outros 6 concellos da comarca. Como vedes, vai sair da Pobra, recorre os 7 concellos da península e vai comenzar xa directamente por todo o frontal da praia dos Areos, vai pasar polo centro da Pobra, a carón do Museo Valle Inclán, pola Rúa do Extremo, pola Alameda, e xa pasa por diante da igrexa e vai seguir todo o río Pedras, vai por Entre Ríos e xa empeza a subir cara a Portela, unha subidiña xeitosa para entrar en calor. Desde a Portela, pois, diríxese cara a Boiro. Despois de 10 edicións, a proba está xa consolidada como unha das máis emblemáticas das que se organizan en todo o ámbito nacional. Un aspecto este que quixeron destacar tamén dende a organización, como o feito de que busca poñer en valor a riqueza paisaxística, cultural e histórica da zona. Temos tamén un obxectivo turístico, un obxectivo paisaxístico, tanto estás facendo o camiño nunha praia como que mesmo estás nun río e cando te das de contas estás arriba no alto do monte, non? É paisaxístico porque, jolín, temos unha sorte tremenda, non? Estamos nunha maravilla no cal vemos as dúas rías, montes, ríos, un auténtico luxo, non? A verdade que a oportunidade que supón para a nosa comarca, que xente chegada de diferentes partes de Galicia e de España se xunten aquí e coñezan de primeira man a nosa riqueza natural e cultural, pois é moi importante, non? As inscricións poderán realizarse a partir deste vindeiro sábado a través da web oficial da proba www.sitrekkers.org. O número de prazas disponibles será de 300, unha cifra que dende a organización agardan poder cubrir rapidamente debido ao enorme interese que esperta non só na comunidade, senón tamén a nivel nacional e internacional.